conselle yo. A realidade é que co seu recortes en materia de investigación, co recortes do seu goberno, o goberno galego ten activado unha auténtica bomba de tempo, unha bomba no tempo. Os recortes aplicados en investigación hoxe provocarán as súas peores consecuencias estourando no futuro e de xeito transversal en todos os sectores productivos do noso país. Son recortes agradecidos, o recoñezo, sobre todo para un goberno protocracista como o seu, sen proxecto de país, e preocupado únicamente por as enquisas inmediatas e os votos. Contrariamente ao que sucede con recortes aplicados en materia sanitaria ou educativa, os recortes aplicados hoxe en investigación son dificilmente identificables para a ciudadanía, quen se atopará, eso sí, coas súas consecuencias uns anos máis tarde, cunha duración de décadas e infiltrados en todos os sectores da economía e da sociedade. O goberno galego ten activado unha bomba de tempo porque os resultados de investigación tardan moitos anos en dar os seus frutos e precisan precisamente unha aposta continuada e decidida no tempo, todo o contrario do que está a facer o goberno galego. Todos os indicadores, absolutamente todos, relacionados co progreso científico e tecnolóxico, tanto no referente a inversión pública como a inversión privada, sofren un retroceso sin precedentes, situando a Galicia á cola de Europa nas políticas de I+D+I. A porcentaxe do PIB investido en I+D+I pasou do 1,01% no ano 2009 ao 0,87% do PIB no 2012. Galicia ocupa de feito o posto número 12 das 17 comunidades do Estado, onde a media de inversión en investigación é do 1,30% do PIB. A media de gasto en I+D+I da Unión Europea é do 2,2%. Comunidades como o País Vasco invisten nesta materia o 2,19%, Francia o 2,2%, Alemanha o 2,8%, Finlandia o 3,8% do PIB. Galicia está sin dúbida, supoño que en eso coincidirá con nós, a cola de Europa en gasto de I+D+I, mesmo por detrás de países como Portugal, cunha situación económica de crise tamén, pero que inviste o 1,51% do PIB en investigación. Esa é a realidad. Estamos, pois, a cola do país que está a cola de Europa en investigación. Galicia ocupa o posto número 13 en gasto en investigación por habitante, con 179 euros por habitante e ano investidos en investigación. A metade que Cataluña, 3 veces menos que Madrid, e xa non digamos a anos luz do País Vasco. Dendo ano 2008, diminuiu 34 euros por habitante e ano o investimento en investigación, que se situaba en 209 euros per cápita en aquel ano 2008. Por lo tanto, todos os indicadores, como yo decía ao principio, sufren un importantísimo retroceso. Se falamos da investigación universitaria, sufriu constantes recortes, os que se engarra ademais a falla dunha política clara nesta materia, cuxas consecuencias son palpables según todos os datos disponibles. O sistema universitario de Galicia perdeu 983 investigadores dende o ano 2010. Prácticamente 1000 investigadores novos menos a disposición do sistema universitario, algo que é unha auténtica barbaridade. Os ingresos por investigación, posto que nos interpretamos e entendemos que a investigación non é un gasto, sino unha inversión, os ingresos por investigación realizadas nas universidades galegas pasaron dos 99 millóns de euros no 2008 aos 82 millóns de euros no ano 2010. Número de libros publicados nas universidades galegas pasaron dos 368 exemplares no 2008 ao 296 no 2010. Esa é a realidade. A realidade que nos sitúa nun modelo económico que pasou de estar centrado na especulación urbanística, no ladrillo, a centrarse agora nun goberno que ten como única estrategia a venta a precio de saldo do sector financiero, incluindo o espolio das caixas, a venta do sector empresarial, que xamos o caso de Pescanova e Barreras, en definitiva, o desmantelamento do que xa era de por sí un sector feble no eido industrial e económico de Galicia, igual que o sector financiero. Dicía ao principio que as consecuencias da ausencia dunha política investigadora son transversais e afectan a todo o tecido productivo.
Cuando falamos de recortes en investigación, non estamos falando solamente de que hai menos investigadores, menos grupos de investigación e, polo tanto, menos traballo en materia de investigación que afecta aos que realizan esa función. Afecta a todo o tecido productivo do país. Afecta, en definitiva, o futuro que como país aspiramos a ter. E ten unhas consecuencias económicas evidentes. Galicia perdeu 5.821 empresas de tecnoloxía intermedia entre o ano 2008 e o ano 2012. E iso implicou un auténtico desastre en materia de emprego de alta tecnoloxía no sector tecnolóxico. 69.134 empregos perdidos no sector tecnolóxico entre o ano 2008 e 2012. 832 empresas con actividades innovadoras desapareceron en Galicia. Esa é o devastador escenario que nos deparan as súas políticas e a ausencia de puro investigador. Un despropósito, un auténtico despropósito que constata a falla dunha política decidida de impulso da innovación e da investigación como piares de futuro de Galicia e dun modelo productivo viable, viable. Todos os informes, todos reflicten que a maior parte dos países de Europa teñen incrementado os seus investimentos do I+D+I nos últimos anos. Vostedes, adoradores da competitividade, sin embargo, recorren o camiño contrario de saída á crise. Comentábamos onte, precisamente, o caso da Alemania, cun incremento dun 7% de recursos en materia de investigación. Polo tanto, nos sitúa nun entorno en que países con maior desenvolvemento nesta materia precisamente son os que están incrementando os investimentos en investigación. Se falábamos, decíamos antes, de como se está a comportar o goberno no eido da investigación, hai dous exemplos moi concretos en o eido universitario. Primeiro, as axudas a investigadores en concorrencia competitiva, convocatoria anual que fai a Xunta de Galicia. Mentre que no ano 2012 había 139 grupos e proxectos financiados por parte da Xunta de Galicia, grupos e proxectos investigadores, cun importe das axudas de 20,6 millóns de euros, no ano de 2013 pasaron a ser solamente 91, prácticamente 50 grupos menos de investigación, un descenso do 35%, tanto nos grupos de investigación subvencionados como nos proxectos e nos traballos que estén facían. Pero que ademais se dá a circunstancia de que ni tan siquera se invirten os recursos que estaban contemplados. O 28% das axudas previstas non foron adxudicadas. Polo tanto, a situación é realmente máis grave do que vostedes están mesmamente a recoñecer. A propia conferencia de reitores estatal recoñece e afirma que os recortes en investigación están a ser desde lo insoportable para o sector universitario. Pero o seu afán por recortar en investigación lle levou mesmo a recortar os salarios dos investigadores un 5% que prestaban servicios con cargo a proxectos de índole estatal, de índole internacional e mesmo proxectos financiados por empresas privadas, con cual vostedes se quedaron con recursos, con cartos que non son seus e que por riba non incrementan os recursos nin as arcas públicas, porque esos proxectos finalmente permanecen, como non pode ser de outra maneira, no propio grupo promotor de investigación. O goberno galego aplica políticas cortopracistas, decía o principio, sen un horizonte de futuro, sen objetivos, e percorrendo o camiño contrario da saída da crise, impedindo, ademais, o asentamento en Galicia do tecido productivo e do valor engadido, condeando os galegos e as galegas a migración e o paro. Recordemos que dadas 6.000 mozos e mozas cada ano marchan de Galicia. Esta mañá, moitos se encheron a boca falando de combater a crise demográfica que sufre o noso país. Pero, ademais de intentar que nazcan máis rapaces, máis nenos e máis nenas en Galicia, tamén hai que procurar que os mozos e as mozas que teñen realizado os estudios, que están traballando no sector de investigación, podan desenvolver o seu traballo no seu país. Esa é a mellor política en materia de demografía. Dende o punto de vista da alternativa galega de esquerda, urxe un cambio de rumbo nas políticas de apoio á ciencia. Urxe unha briga e a única vía que temos e pretendemos ter un horizonte real de saída da crise, non ese horizonte ficticio e real no que vostedes se empeñan en instalarse. Algo urxente e irremediable se pretende trascender ademais o que é un tradicional atraso de Galicia nesta materia.
seria, de camiñar de verdade cara a saída da crise, unha saída que ten que ser social, unha crise que ten que ser social e que chegue a todas as capas da sociedade. Para dar este cambio de rumbo, é preciso percatarse da situación e facer unha avaliación rigurosa do estado da materia. E por eso, dende a Alternativa Galega de Esquerda, plantexamos esta interpelación, porque unha obriga ao goberno responder se ten pensado mudar as súas políticas en materia de IMAX de MAXI e se ten pensado, se ten pensado facer, como o vai a facer. Mais nada, moitas gracias.